Que tal, señoras e señores? Son as 6:34 minutos, Cociña en directo na Televisión de Galicia, Cociña en directo no A Voltas co Prato. E hoxe, como toda a semana, temos público no plató do A Voltas co Prato. Un aplauso para o público. Moitas grazas a todos e a todas por estar hoxe connosco. Xa nos estiveron roubando moita materia prima. Sí, estiveron roubando moito. Por certo, quero dicir que eu tamén dou un pregón hoxe, ás 9 da noite, en Arzúa, pregón da Festa dos Botes, por Fran Cañotes. Sempre poñedes vos as receitas, a xente que está na casa, que sodes maravillosos, e mandades moitísimas receitas, todos os días receitas. Pero os cociñeiros, neste caso, hoxe, cociñeiras, as cociñeiras, xa as poñemos nós, que pasen, por favor, Merchi e Begoña. Un aplauso para elas. Que pasa? Que pasa? Como están? É brutísima esta rapaza. Que va? Benvida, é brutísima, ves con forza. Sí. Con a enerxía. Claro, veño máis descansada. Claro, toda a semana sin vir por aquí. No, pero traballei igual. Que ibas traballar, ó. Sí, sí. Si dixetes outro día que estabas de festa. No, fui un día solo. E o resto dos días? O resto dos días, pois onte fui a gala solidaria do 13 Luces e os outros días pois estuve no restaurante. Bueno, o sea que traballaches moito. Sí, bueno. E tamén disfrutaches. Tamén, hai que facelo. E Merchi, que tal está Merchi? Merchi está moi ben. Sí, segundo día desta semana, Sí. todo ben? Primeira vez, por certo, xente da casa, primeira vez que se enfrontan Merchi e Begoña. A ver que é o que sae daqui. Queredes saber que imos cociñar hoxe? Sí, vamos. Sí? Pois imos ver a receita deste venres. Hola, son Xulio, de Silleda, e traemos unha receta de trufas de chocolate negro. Que fago? Collo un cazo e poño o chocolate a fundir, engádolle o resto dos ingredientes e deixo que se disuelvan ben. Estiro nunha placa, deixo que enfríen e fago unhas boliñas do tamaño que máis vos guste. Pasoas por chocolate en polvo, por cacao en polvo e listas para comer. Deixoas que enfríen ben na nevera, a ver como as facedes vos. Se sabedes, claro, un bico. Sabedes. Bueno, as cousas son así. Ahora teríamos que estar aquí para que virades todos o chocolate que hai aquí perfectamente colocado, pero resulta que dixo Xulio que quería vir, o anónimo de hoxe, que quería vir. Mirade que chocolate. Mirade que chocolate tan maravilloso. Cantos tipos de chocolate temos aí, Que maravilla. A ver, mira, lingua que vos negra. parece a receita do anónimo de hoxe? Que morrito, que morrito. É que dixo que hoxe non quería traballar. Xa? Entón que iba a poñer deberes. Bueno, Bueno, que che parece? pareceme ben. E vai vir tamén a probar? Non sei. Non sei, é Ben, verdade. ben. Agora xa me cuadra todo. E logo? Porque mira, anduveronme tanguendo para un lado, para outro lado. Sí. Sí, e eu digo, pero nunca me dice nada. O sea, vai para ali para as cociñas, vai para non sei cuánto. Digo, entón aquí... Ai, jato encerrado. Home. Ves? Era eso. A ver, que ides facer, veña? Pois eu vou facer unhas trufas, Ajá, como como Xulio. propón Xulio, Sí. pero vou facelas con chocolate branco. Ah. E no interior, pois voulle poñer a unhas frambuesas, a outras unhas amendoas. Ah, o sea, van ser como trufa sorpresa. Sí, van a ter unha sorpresiña dentro. Vais a ver por fora a sorpresa ou non? No. Por dentro? Sorpresa, sorpresa. Trufa sorpresa, encántame. Trufa sorpresa, hoxe non voltas co prato. Begoña de Berín que botou toda a semana traballando de festa? Pois eu vou facer uns brigadeiros. Que ou negriños, tamén se chaman en Brasil. É un tipo de trufa, pero que se fai con leite condensada en vez de con nata. Vale, Cambia. se vas facer un doce típico brasileiro. Brasileiro. Do Sí, Brasil. sí. Bueno, pois as dúas cousas pintan de maravilla, as dúas cousas levan chocolate, así que estade moi atentos e atentas na casa porque hoxe estamos moi larpeiros. Veña, a cociñar as dúas. Veña, Aí vamos. Merchi, dalle. Dai ti. Imos poñer a quecer Vale, neste de aquí arriba. perfecto. Ui, A tope. pasoume. Aí, A 9, sabes. vale, A nata. vale. Nata. E nata, un pouquichiño, sabes que non é moito porque o chocolate branco derrete moi fácil. Vou poñela a ferver. En canto ferva, apago e boto o chocolate, que vou picar un pouquiño. Vale, pois mentres ti vas picando eso, voulle dicir á xente da casa que pode chamar. Sí, Temos un claro. teléfono, podedes chamar ao teléfono e pois contarnos como cociñades vos o chocolate ou que facedes co chocolate e imos repartir cartiñas. Canto. 50 euros dunha vez e 50 doutra. Estade moi atentos a ver se a xente sabe cousas sobre as trufas, porque ao mellor non saben. E o anónimo de hoxe, o anónimo de hoxe, vai vir probar aquí as cociñas da Voltas co Prato. Vai vir probar aquí. Estaba todo preparado, Mira que non dicirnos nada. Ves? Somos así. Está fervendo isto. Ah, moi ben. Está fervendo isto. Dalle unhas voltiñas aí, moi ben, que me falta picar un pouco máis. Gustaranlle as trufas con chocolate branco ao noso anónimo? Puden botarlle algo de licor. Ves?
Poideches botarlle algo de licor e pasouse, che? Ves? Cachi la mar. Ou algo de manteiga tamén. Manteiga vou empregar un Vas a empregar? cachiño. Si, é o que ten coñecer o anónimo, que podes adiviñar un pouco os gustos. Eso é certo. Leite a ferver, picando chocolate Leite branco. non, nata. Non, nata, perdón, a ferver, picando chocolate branco. Agora sí, imos recibir cun fortísimo aplauso o anónimo do día de hoxe, Xulio de Silleda. Un aplauso por él. Que pasa? Saúda. Vaya, Xulio, así que che gustan moito as trufas. Son trufeiro. És trufeiro? Sí. Pero gustanche de verdade? Sí, gustan. Ah, que maravilla. Pois hoxe... A ver se me gustan estas. Oh, xa ven, aquí a repartir. Vale, pois imos ver primeiro que vai facendo Merchi e que che conte ela o que Que si está... soubera, poñeríalle algo de picante, un pouquiño del alcohol, pero bueno, hoxe vou empregar vainilla. Alcohol non fai falta, picante e valle... Voulle poñer vainilla. Pois contalle que vas facer ti. Vou facer unhas trufas con chocolate branco e dentro voulle poñer a unhas unha frambuesa, a outras unhas améndoas e despois teño para rebozar diferentes cousas tamén. Ah, moi guai. Van ser como trufa sorpresa. Claro. Sí. Sabes? Non vas a ver. toppings, Con con toppings, que se levan moito, están moito de moda. Bueno, pois, mira, mentre se derrete o chocolate coa nata aquí de Merchi, vamos xunta Begoña, que leva toda a semana sen vir. Sorte, Mille! Sorte. Vamos alá. Vamos alá. Dios. O que ti mandes. Vouche preparar algo que che vai encantar. Mira. Mocho, está che dicindo como máis che vale que Estou máis jale. nervioso, hoxe cando cociño. Estás nervioso, Sí. Tengo que Verdad? facer carmaos, vou poñer aquí. Veña, dalle aí, Begoña, Mira, contalle. 2 culleradas de manteiga. Vale. Teñen que estar... Son os brigadeiros, vale? Ou negriños tamén se chaman. Ti contrólalos os brigadeiros ou non? Eu viña a ela a falar deles. Ah, vale. Bueno, eu teño familia emigrada en Brasil. No Brasil? Sí, no Brasil. Bueno, controla algunhas recetas así que iban traíndo, viñan así de veces de vacación. Ah. Bicos para todos os brasileiros que están emigrados. Mira, pero podes decir aí a esa cámara, mira, Os esa galegos de aí. ali, que Ou nos aquela, ven. mira, aquela dali, ali, mira. Aquí. Bicos, a xente Bicos, todo do Brasil que que nos nos está ve vendo. desde ali. Aí está, moitísima Obrigado. xente. Obrigadísimo. Obrigado, veña. Vale, e despois vamos a botar 2 latas de leite condensada. 2 latas de leite condensada. Sí. Duas latas. Estas son light, Pero ti crees que chegarán 2 latas de leite condensada ou metémoslle A ver, 4? mira, hai xente. Sí. Pois hai que cociñar. Vale. 2 latas de dúas leite latas. condensada, mi madriña. É moi fácil, 2 cucharadas de manteiga. Vale. 2 latas de leite condensada de 370 cada unha. De Vale, que é o que 370. 370 é o que trae cada lata. Vale. 2 delas. Gramos. E agora, Gramos. 6 cucharadas. Iso que é? Cacao en polvo, Oh. do 70% este. Ten que ser cacao en polvo, vale? Non vale o cacao dos desayunos dos nenos, vale? Vale. Moi ben. E canto lle botas? Estou contando. Ah, vai por culleres. Mira, que pasa? Que o que non nos interesa é que teña nin fariñas, nin teña azúcares añadidos, nin nada por estilo. Xa añadimos nós o que queremos. Xa sei que vas a Leite decir... condensada. Xa estás. Bueno, pois... E agora, esta é moi fácil. É Ajá. unha receta tan fácil, tú podelo facer e vaiche quedar ben. Ata eu podo Sí, facela. sí. Entonces é facilísimo. E mira, solamente cociñalo hasta que se separen as 2 partes e non se xunten. Vale, tampouco fai falta que botes todo o cacao por fora. Non é necesario. Está ben aí, non? Donde estaba, dentro da tixola. Toma limpa. Vale. Toma, Xulio, que opinas do que estás vendo por agora? Bueno, que opino que teñen boa pintar dúas. En serio? Sí, moi diferentes. En serio vas decir, opino que teñen moi boa pintar dúas? Opino que teñen moi... Eso é o que din os invitados sempre. Pero ti eres un anónimo especial. No, pensei que este iba a ser máis amargo, pero co leite condensado vai ser doce tamén. Mira como se chamaba a invitada, Julia. É verdade. Entón, é que verdade. crees que pode pasar? A ver, como as ves? Vexas bastante igualadas, de momento. Ui, a ver como... Estás achicando. E como se está achicando, vou facer unha cousa que levo 50 programas querendo facer. Vaite sentar. Vaite sentar. Veña, un aplauso Aquí. para Xulio de Silleda. Hola. É que é así, encántame sentar. Por unha vez que eu podo sentar, por vou non sentar como Deus manda. A ver, Merchi, contame. Teño, xa mirache que se derreteu o chocolate coa nata, boteille
a vainha da vainilla para darlle un toquiño así de vainilla moi rico. Vale. E agora vou a poñer xa na neveira. Ten que arrefriar 2 horiñas ben. 2 horas... Tens que facer maxia. Vale, teño que facer máxia televisiva, non pasa nada. Eu, non te preocupes, concéntrome. E poñémoslle o film para que non colla os olores da neveira, vale? Chocolate é moi fácil sí, que colla olor, olores. é verdad. De feito, o chocolate, cando metes na neveira, que din que metelo na neveira non é moi bo, se o metes na neveira moitas veces sabe así ao frío. Chámolle eu saber ao frío da neveira. Entón, nada, poñemos un pouquiño de film e solucionado o sabor ao frío. Moi ben, vale, pois espera, non le metes. Que creo que Begoña tamén quere meter a súa na neveira. Sí, pero eu vou máis lenta. Bueno, pero voute ver, falo contigo, contas a receita, teño unha chamada, entendes? Perfecto. Vamos ao ritmo da televisión. Moi ben. A ver, como vas? Mira, ten que ir cocendo. Hai que remexer todo o tempo, non Por se si pode non despistar. pegas. Claro, se pégase, non Vale. pode pegarse. Vale, entón, eu usei unha sartén, ves, non usei un cazo ni nada por estilo, porque é unha sartén con antiaderente. Ah. Vale, entonces Vale. ves que xa se vai despegando, ves que colle así... Vale. Ves? Vale, pois creo que temos unha chamada telefónica de alguén que quere falar das trufas ou do chocolate. Mercedes, de Silleda, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, contanos, eres chocolateira ou non? Moitísimo. Ves, a mí tamén me pasa, pecamos no mismo. Pasa que o chocolate despois hai que queimalo. Hai que facer unha hora máis de gimnasio. Exactamente, exactamente. Bueno, como estás vendo as receitas das dúas cociñeiras de hoxe? Encántanme. Sí? Sobre Mira, xa todo o chocolate negro. Ves? Bien, home. Pero, oiches, Begoña creo que xa ten máis ou menos feito. Xa o teño ti. listo, mira. Ves? Xa o tes listo. Que se separa perfectamente. Sí. Mira. Pa dentro. Listo. Isto, Moi media ben. hora na nevera, xa está E listo. xa está. E digo eu, Mercedes, ti non quererías vir un día ao programa? Bueno, pode ser que vaya máis moi pronto. Ah, iso é que xa te chamaron, non? Pois sí. Ves, vale, bueno, pois, Mercedes, entón, que che vou dicir? Vémonos aquí. Vémonos aquí. De acordo. Vale, veña, un bico xigantesco. Igualmente. Chao. vos. Chao, chao. Chao, chao. Bueno, ides as dúas á neveira, non agora? Vamos allá, Entendo sí, que veña. ides as dúas á vez. Por un lado, os brigadeiros teñen que estar media hora Sí. e a crema de chocolate que fixeches ti, A oriña e 2 media, horas. ben, 2 horas, sí. 2 horas. Vale, estades listas? Sí. Estades preparadas? Sí. Sí? Pois imos adentro. Vamos, adentro. Neveira máxica. Elise, Begoña, onde que ires? Dame igual, aí vou abaixo. Vamos. Lista. Aí está. Ei. Ai. Bueno, pois que vayan enfriando. Que vayan enfriando porque vamos facer maxia televisiva e mentres van enfriando nós temos que saber se a xente lle gustan ou non as trufas e o chocolate. Gústalle a Galicia a trufa e gústalle o chocolate? As trufas? Bueno, a caña marrón dulce, pero as trufas de chocolate dis. Gusta. Me gusta de todas formas. O de facer a pota. Desayuno con churros, Con avellanas. Postre con naranxa. en bombón, Negro. con leche. Gústame comerlo con pan. Más en tableta que en bizcocho. Brownies, sobre todo. As fillorres de chocolate están buenísimas. Din que sí, non sei. Son buenísimas. Pero cando quero pecar, Ai, non. hombre, hai que ver con que se peca tamén, non? Sí, é afrodisíaco. O único afrodisíaco son os sanos. Non, ó. Secreto de sumario. A min me fai moito efecto ahora eso. Xa non podo comer moito, pero teño prohibido os dulces. Un pouquiño se non fai daño. No, non pode ser. É unha adicción. Que faz? Que? Que non podes comer? Que eso de mentira. Iso é o que estás cociñando, muller. Non Estou podes chocolando co comer. branco. De verdade, isto, a ver, que vas facer agora? Vexo que metiches na neveira antes. Claro. Agora Vale. estou torrando un poquinho as amendoas, que van Un a ser poquinho de amenda torrada. a sorpresa que teñan dentro algunhas das trufas. Ah, vale. Frambuesas, améndoas... que maravilla, Claro. Isto vai Trufas estar... con sorpresiña. E que ademais eu co lerpeiro que son, vou non pasar mal. Vou non pasar mal Por hoxe, que? Tes que probar, esa está. Xa, pero xa sabedes que eu cando acaba o programa probo e digo, pois a min gustoume máis un que... E hoxe que Eso fago? mola. E hoxe que fago? Probar unha de cada. A ver, vai ser unha vida durísima hoxe. Bueno, vamos ver mentras tanto Begoña. Por aquí. Begoña. Mira, eu vou preparar os meus toppings. Vale, o que lle vou Top engadir... toppings para a miña avoa, o Vale. meu avó que está vendo a televisión de Galicia. Pois mira. Que é un topping, Begoña? Pois é un agregado que lle vamos a añadir ao brigadeiro que podríase comer exactamente así solo, se queremos. Vale. Pero vámoslo rebozar por fora e vou usar varias cousas. Vale, un agregado. En Sí. xerga galega sería
Un chollo, un engadido. chisme... Non, un chollo, un chisme, un algo. que sei. Non? Para poñerlle a maiores, vale. Vas a engadir por enriba, vexo. Vamos a usar unha galleta. Vale. Solo podemos usar a parte de fora. Ah, vale. Vale, sacámoslle ben A crema. a crema e rañámola. Vale. O que conseguimos é un polvillo Sabes que me encantan esas galletas? que eu creo que todo o mundo lle gusta. Oh, Que non lle gustan non é deste mundo. No, tens razón. Esas galletas están para que che caian os dentes, nunca mellor Sí, é dito. verdad. Bueno, aproveitando que estamos aquí con Begoña, imos soltar a primeira pregunta de concurso e xogamos por 50 euros. É xente da casa, 50 euros en xogo. Como se chama a sobremesa que está preparando Begoña? Brigadeiro. Como? Brigadeiro. Está dicindo o público, brigadeiro, Brigadeiro. brigadeiro, claro, brigadeiro. Bueno, por 50 euros en xogo para a primeira persoa que chame, pum, e diga esa palabra máxica. Veña, seguimos. Vamos alá, mira, temos aquí tamén unhas abelás que podríamos lle facer, podríamos lle meter dentro tamén para encontrar no centro crujiente. Nós vámolas usar... Vale, machucar. Bueno, machucar, sí. Que non te escapen, eh? Tes por aí un relador? Sí. Que De hecho, teño precisas? lavado. Sí. Aí vai. Vamos a deixar un colador aquí a Un colador, Merchi. non, un relador. Pero un relador, perdón, a Merchi. Recordarlle á xente da casa que estamos mesturando moitísimas cousas para estas trufas, bueno, estes brigadeiros que estás facendo Sí. ti. Estamos lle botando abelás, galletas, máis chocolate aínda. Vexo que tes por aquí pistachos. Temos que tes- pistachos e Ni vouche máis, tes de explicar todo. como se repelan os pistachos. Repelar. Sí, repelar. Os pistachos, vale. Sí. Mira. Isto facía con miña abuela carfabas. Así, para que se vexen os Mira. pistachos. Vale. Así, para que se vexen os pistachos na casa. Mira. Colles así, é un día de aire, tú vas facéndolle así, e vai salindo todo o que é esta cascarilla, vai botando para fora. E pois cai por o peso, cai o pistacho para baixo sin a Eso cascarilla. faise carfabas, facíase, Carfabas, claro. claro. Sí, sí. É verdad, Sí, é sí. certo. Isto dáselle así, sabes para qué? Para que esas cascarillas desaparezcan, que son moitas veces un pouco duras Sí. e tal. Entonces queda o pistacho, É que incluso o pistacho pode saber un limpiño. pouco raro, ás Sí, veces. moitas veces que é amargo. Pois trucazo, trucazo para a xente da casa. Atención, o truco, igual que carfabas, de toda a vida. Un día de vento, un salimos día de afora. vento, salimos afora e repelamos os Aí. pistachos. Vámonos deixando Repelamos caer. pistachos. Aí está. E ves como quedan? Mira, Ves? ves? Facilísimo. Moi ben, entón os teus brigadeiros van levar pistachos, abelás, galleta de chocolate, Oreo. sí. Non diga a marca, non diga a marca. Galleta de chocolate. Galleta de chocolate, que máis? Coco. Coco. E fideos de tamén Encantan de os chocolate. fideños de chocolate, Sí. Cando lles poñían así ás tortas, verdad? Vou a ver de que lle gusta xa yo fago ao gusto do consumidor. Escoita, espera, por favor, podemos dar plano de Xulio porque non entendo que diste señor, sabes? Non entendo. Podes falar, Xulio. Coco non, por favor. Ah, coco non, vale, coco non, Xulio, moi ben, vale. Podes vir, vente, anda, vente, anda, vente. Vente por aquí. Sabes o que dixo miña filla cando soupo como iba o xesto? Que o xo era unha pelexa épica. Por qué? Unha batalla épica. Entre as dúas? Sí. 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 Dixo, hoxe merece a pena o programa, que non está así. Dixo, hoxe vou no ver. Que artista. Sabías o truco este de repelar os pistachos? No, pero se non hai aire non hai pistachos, lo, non? Que simpático. En si lle dai aire. Ala, En listo. si lle dai aire, Eu xa os vale. teño. Pois veña, ti dalle o teu. Ti dalle o teu. De momento ten bo aspecto, Sí, sí, sí. Que lle dé ao seu que vamos xunta Merchi, vente. Merchi. Hola, Merchi. Eu tiña coco, pero non sei se empregalo. Xa. Chame, sí. Xa me un Era pouco, unha gusta, non é? Déxame un pouco. Necesito que fagas maxia. De televisiva. Os teus desexos son ordes para min, Merchi do Morraso. Que queres, sacar da neveira algo? Claro. Espera, non lle des o cu á cámara que queda moi mal, xa o saco eu. Mira, así, ves? Mira. Mira. Vamos, maxia televisiva, señoras e señores, aí o teñen. Pasaron 2 horas de televisión. Grazas. Toma. E ti queres o teu? Sí. Vale, non lle des a... Queres probar? Temo a O pinta, cuate, mira, vainilla, Un montón de vainilla. Fixádevos tamén no de Begoña, A ver. Ves? Mira que fácil. Mira. 3 ingredientes. Que pasada. Que pasada. 3 ingredientes, nada. Pero nós seguimos con Merchi. Ti dalle aí. Ostras, que pasada. Sí. Que pasada esas boliñas, moi ben, moi ben. Seguimos con Merchi. Mira, póñolle unha frambuesa no medio. Tapo así un pouquiño. Vale, Isto é como facer croquetiñas. vale. Aí. E agora que? Que lle poñemos? A frambuesa eu tiña pensado poñerlle coco. Coco. Vale, pois recordamos ya a xente da casa que isto era simplemente nata
Con chocolate branco. Sobre todo chocolate branco, levaba Nada moi máis. poquinha nata. Sí. Entón, agora o que fixo ela foi coller ese chocolate blanco que quedou enfriando na neveira, envolveu unha frambuesa Sí. e xa está, e botas o coco. Hai que ter as mans frías. Se tes Vale, as eso sí. mans quentiñas, pégase todo. Vale. Todo, vale? Mira, xa Mira, temos ves? este. E aí. Que inventazo. Mira que bonito, eh? Sí, sí. No, qué bonito todo, porque esto está chulísimo tamén, Sí, verdad? Sí. Os chocolates aí quedaron super Vamos a facer algún que non leve coco para que prove Para que prove Xulio, sí. claro. He probado de coco. Este imos poñerlle unha amêndoa. Vale. Torramos un As améndoas simplemente torráchelas. Sí, torreinas un poquinho na máis. tisola, nada máis, non lle botei nada, simplemente na Eu non tisola. sabía que era tan fácil facer unhas trufiñas destes. Sí, moi sinxelo, moi sinxelo. É super sinxelo. Mira, unha rechea de améndoa. E uso de fora? Isto que son améndoas... Trituradas, non? Sí. Como para facelo crocante. Sí, crocante Por de decirlo améndoa. así. Esta xa se compra así e teñen ben. un pouquiño de azúcar. Moi ben. Entón, esa leva améndoa, crocante... Améndoa dentro e crocante por fora. Xulio, axuda, anda, colle aí un deses papeliños. No, escoita. Eso está A ver, libre, no, ¿eh? escoita, Xulio. Ah, sí. Xulio, deixoche facer ese, xa está. Non podemos andar aquí... Ves de anónimo, xe. E temos unha chamada telefónica de alguén que quere gañar 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Boa tarde. Boa tarde. Que tal? Que eres de Tordoia? Sí, Eres, como te chamas, perdona? Lourdes. Bueno, Lourdes, Tordoia non está moi lonxe tampouco de Ordes, eh? Non, está ao ladiño. Non está lonxe. Supoño que quererás 50 euros, así que sempre veñen ben. Hombre, claro que os quero. Claro, 50 euros así caídos do ceo, verdad? Que os manden así faz da televisión, Dibuixo verdad? eu. Eso é... Dibuixo eu. Eso é maxia. Pois tesme que responder unha pregunta. Dime. Dígoche, a ver, como se chama a trufa, bueno, o postre, a sobremesa que está facendo Begoña no día de hoxe? Trufas. De chocolate blanco. Non, os que está facendo Begoña. Dixen Ai, antes. Begoña, obrigados. Obrigado a ti por chamar. Obrigado a ti por chamar. Non che podo dar os 50 euros, sinto moito. Bueno, vale. Sinto moito, para a próxima vez, vale? igual. Veña. Sairé á televisión con un plato. Como? Sairé á tele con un plato. Bueno, tes que vir un día, entón. Tes que vir un día con Calquera plata e xa está. día. Claro, Cando calquer día non. queirades. Calquer día non, podes Vale. vir cando queires. Vale. Vale, veña un bico para Gracias. Tordoia. Chao. Gracias. Chao. Ai, mire que o dixemos, É que a min... Pero é difícil, é un nome así un pouco complicado. A min decepcióname cando a xente, sabes? Claro, decepcióname un pouquiño. Bueno, a ver, veña. Estes teñen azúcar moído e Vale. un pouco de reladura de limón. Vale, perfecto. Azúcar moído, un pouco de reladura de limón. Sí. Moi ben. Pois vamos ver as de Begoña mentre ti lle das, Vale, vale? vale. A ver os... Que? Os? Brigadeiros. Brigadeiros. Os brigadeiros. 50 euros. Sí, home, sí, vou dar aquí. Veña, Aí Cóntame. vamos, mira. hola. Mira que bonitas quedan. Hola. Viches que sencillo? Por favor, quero que me contes. Este de coco, Este ¿no? de coco, este de avelá, este de pistacho, Vale. este de... Mira, vamos a facer unha rechea. Mira, ves? Agora metemos aí que o dedo, así. Exactamente Como igual a que Merchi. plastilina. Como a de Merchi. Así. E tens que ter as mans frías tamén. Eu teño sempre quentes. Vale, sí. A ti non che fai falta, vale, vale. Entón, Digo, todo o facer- machucado que tiñas, o único que faz é pasalo porque se pega o chocolate. Esta é toda de avelá. Metiña avelá dentro Hola. e agora rebozo tamén un poquinho de avelá así picada. Oi, Xulio, é un postre magnífico para Sí. a casa, para a festa, para cando queres, super fácil de facer, non? E aguanta moito, mira. É un petit Vamos four, facer non? outra. É pa- Vamos Sí, facer para unha con acompañar o café. pistachos. Para acompañar o café tamén, é Sí. certo, sí, sí. Sí. Sí, sí. Hai algunhas que podemos lle botar un pouquiño de sal tamén. Que dis? O sal o chocolate quedalle moi ben. Ah, sí? Realza os sabores, sí. Tamén o picante. Moi ben. Bueno, pois, como vexo que o noso anónimo de hoxe está un pouco tenso, está un pouco nervioso, porque el non está no seu hábitat natural, voulle pedir que se sente outra vez. Xulio de Silleda, un aplauso para el, gracias por estar connosco no día de hoxe, e vamoslle contar 4 cousiñas sobre o chocolate aos galegos e as galegas, porque do chocolate podemos dicir moitísimas cousas, pero sobre todo, eu quero dicir grazas. Grazas por tantos momentos felices. Realmente todo lle debemos ao froito do cacao, sobre todo ás súas sementes. Despois de fermentar e secar e con algunha axuda das máquinas, obtemos o cacao líquido, ao que lle podemos engadir pois azucre, leite ou o que nos preste. Mirade que maravilla. Por certo, dato curioso, o chocolate foi simplemente unha bebida ata mediados do século XIX. Foi a partir dese momento que houve os descubrimentos técnicos que nos permitiron empezar a comer bombóns, tabletas de chocolate, pastéis ou trufas. E ollo,
todos somos moi larpeiros, pero na cabeza da lista están Suiza, Alemanha e tamén os Estados Unidos. E para rematar, quero lembrar unha festa ben importante neste caso dos nosos veciños de Portugal. En Óbidos celebran o Festival Internacional do Chocolate, un fantástico evento ao que vos recomendo moitísimo ir. Os nosos veciños son grandes expertos do chocolate e sabedelo. Ademais, Óbidos merece moitísimo a pena, que é unha vila preciosísima e moi medieval, por certo. Merchi, Dime. A ver, contanos, como vas? Eu vou moi ben, sigo facendo. Ti, hasta que me digas, eu sigo facendo trufiñas, mira. A ver, pero teño xa contanos, 6. mira, ahora claro, ahora Teño. queremos ver. No, deixa aí que ahora vamos vale. ver a cámara, claro, moven a cámara aí. Mira. Entonces vese, vale, contame, por favor. Estas dúas son de chocolate branco e as dúas teñen dentro unha amendoa torrada e rebozando crocante de amendoa. Hola. Estas dúas teñen dentro unha frambuesa e por fora coco relado. Vale. Estas dúas non teñen nada dentro, pero por fora teñen reladura de limón e azúcar moído. Ti cal comerías? Merchi, deixote aquí ca túa maravilla da creación, porque fixeches unha creación maravillosa e imos ver a creación de Begoña. Oh! Begoña. Begoña, Xa as teño listas. Begoña tamén se veu arriba. Xulio, podes ir á zona de probadores, deixote ir á zona de probadores, porque mi madriña, Uf, a ver, ti que estás por aquí, Mira, venga, aquí contanos un tes pouco. para escoller todo o que che gusta. Vale. Mira, cacao en polvo, tes avelá, tes coco, tes os fideos de chocolate blanco e chocolate negro. Moi ben. O pistacho, a galleta... Oh, que maravilla, que maravilla. Bueno, pois mira, Facilísimo. vamos para lo, alá. veña, Venga. vamos para lo. E mentras vos colocades e preparades e vemos que está aquí Xulio nunha posición un pouco, ponte aquí, non sei Begoña, un como pouco extraña, imos facer a pregunta de concurso, vale? Que recheo levan as trufas de Merchi? 50 euros en xogo. Que recheo levan as trufas de Merchi? Levan dous tipos de recheo, non? Levan frambuesas e as outras levan améndoas. Como? Que dous tipos levan? Frambuesa e améndoa. Vale, non o podemos decir máis veces, Por favor, queremos daros 50 euros. Querido convidado do día de hoxe anónimo que non coñecemos neste programa de nunca, Menudo marrón que teño ahora, pois tes que comezar a probar. Xa sabes como vai a mecánica, hoxe non te podes queimar, así que vai probando. Probar o pistacho. Vamos alá. Nervios, tensión entre as dúas cociñeiras de hoxe, conscientes de que teñen ante sí o reto máis difícil aínda. Xulio de Silleda pon a proba as súas papilas gustativas e agora mesmo está probando... Sí, que queres auga? Non temos agora auga. mesmo Porque está... non podo sonrir, porque vos tengo... Vale. Agora mesmo está probando as de Begoña e agora as de Merchi. Dade máis maus. Bueno, temos as de Merchi que levan chocolate branco, son trufas con chocolate branco, nata e recheos variados, frangüesa, améndoa torrada, e as de Begoña, que son típicas do Brasil. Do Brasil. Como lle chamaban? Brigadeiros. E de outra forma teño dous nomes. Negriños. Negriños, brigadeiros, son negriños e aí están, tamén cas súas variacións. Xulio de Silleda, quen gaña hoxe o a voltas co prato? Pensa ben o que vas decir que despois telas que aguantar, Mira, por suposto, están as dúas moi boas, e son desas dúas maravillosas. Pero... Eu non dou decidido, cañotas. Como que non dar decidido? Na, pa min, hoxe, ganan as dúas! Gañan as dúas gañadoras do voltas co prato no día de hoxe neste venres. Parabéns ás dúas. Parabéns, Begoña. Parabéns, Merchi. Xulio, gracias por vir. Ven cando queiras ao noso programa, vale? Nos marchamos. Quedan agora con Hora Galega na Televisión de Galicia. A semana que ven, máis que anda aí e máis a voltas co prato. Chao, ata mañá.